Bueno, veño a visitar hoxe estas obras do Centro Social Multiusos aquí na parroquia de Muimenta, no concello de Carballeda de Avia, que é unha das actuacións que a Xunta de Galicia financia a través dun plan de investimentos que puxemos a disposición dos concellos galegos para a construcións de centros de servicios sociais de carácter municipal, non? Se puxeron a disposición dos concellos un total de 18,5 millóns de euros, son 24 actuacións as que están seleccionadas e financiadas a través deste plan, e unha delas está en concreto en Carballeda de Avia, non? É un centro social multiusos, un proxecto novedoso e distinto. As outras actuacións que están financiadas son sobre todo residencias e centros de día, 16 deles na provincia de Ourense, pero este en concreto pois é novedoso porque encaixa un pouco nun plan máis ambicioso que o Concello de Carballeda de Avia, en colaboración coa Xunta, tamén ten en marcha, que é o da aldea modelo, e por tanto é un centro social que pretende dinamizar a vida pois desta parroquia, deste concello de alguma maneira, nun plan máis ambicioso. É unha colaboración entre varias administracións, neste caso Concello, Xunta, a propia Diputación, na que, bueno, estamos moi orgullosos, creemos que vai ser unha obra emblemática para o Concello de Carballeda de Avia, pero tamén para un exemplo do que é dinamizar a vida nos concellos rurais de Galicia. Proxecto dentro do conxunto do que é o proxecto da aldea modelo da Xunta de Galicia, que pretende, bueno, pois atraer a xente á aldea para que non morra, porque aquí a media idade 70 anos, nos primeiros do 80 había 300 personas, aquí había vida, moita vida, a xente envellecía nas casas porque os fillos cuidaban aos pais, isto non é así, e entón, bueno, pois temos que cuidar a xente maior, que a xente maior, cando se pregunta se quere ir a unha residencia, se nega totalmente, quere quedar na casa se pode, entón vamos tratar de que esa xente envelleza na súa casa e ao mesmo tempo pois poda ter calidade de vida, que é o máis importante, non? E aparte, pois vamos tratar tamén de traer emprendedores tamén á aldea de Muimenta para que desarrollen aquí o seu traballo, e conxuntamente todo eso vai generar emprego e generar traballo, co cual a aldea por vai a ter xente, non vai a morrer, e ao mesmo tempo temos este centro social que vai cumprir tamén as dúas funcións, a atender a xente maior, onde se fan actividades de envellecemento saludable, que son moitas, que isto fai que a xente disfrute de máis salud e, polo tanto, menos gasto sanitario, e aparte deso, pois tamén os emprendedores van ter unha sala en donde poden traballar en conxunto e poden, pois, digamos, facer os seus traballos, non? É dicir, que o centro que hoxe, no que estamos hoxe aquí, o centro social vai ser outra peza máis no conxunto das, digamos, vivendas de módulos que, por certo, entregouseme xa unha esta semana, maravillosa, non? En donde un emprendedor pois ten ali a súa habitación, o seu baño, un salón para traballar e un espacio común para os dous módulos, non? E iso pois se lle pode alquilar pois ao emprendedor por 100 euros, co cual isto fai no atractivo para que este aquí. E logo estamos en un entorno natural extraordinario.